caralho fijo ela, para que queiram todos esbourar. Outro mundo é possível, entre nós estão esnaquizar. Abre os olhos, não sigas de cheio, onde se aguardamos a que as meigas quiten este mal de olho. Imos mal, imos mal, imos mal, imos mal. Quem será? Canto o tempo aí que aguardar. Nossos pais viveram da terra, viveram do mar. Nós vivimos da terra, vivimos do mar. E os nossos filhos queremos que vivam da terra e que vivam do mar. E que não façam esta atrocidade, porque ao final não nos vão quedar recursos nenhum para seguir tirando. Bueno, queria fazer aquí alusión a esta convocatoria que temos para o día 2 de xuño, para pedir a toda a cidadanía que nos apoie, que veña con nós e que lle pidamos a Xuntos, a Xunta de Galicia, que rectifique nestes proxectos ao noso ver pois, suicidas e que van voar completamente o futuro e o porvir das próximas xeracións, non? Nós somos partidarios de traballo que sexa sustentable e de traballo que este... Eu son percebeiro en Malpica, non só os percebes de Corme son vos, tamén os de Malpica. Evidentemente, o meu posto de traballo está en risco. Entón, eu quero defender non só porque me interesa o meu posto de traballo, sino porque me interesa tamén o meu país. Cara a mundos novos, posibles e necesarios, deixando atrás a confusión e a frustración. Nesta prisión que nos impoñen, queimando os nosos soños, de espíritos rebeldes somos, deixaremos de ser cautivos. Evolución, transformación, revolución, metamorfose, volvoreta. Metamorfose, volvoreta. Metamorfose, volvoreta. Metamorfose. ¿Quién nos queima? ¿Quién será? ¿Canto tempo hai que agardar? ¿Quién nos queima? ¿Quién será? Volvoreta.